Que se juega con honor la vuelta al mundo. Aventurero y gran señor, jugador y casi siempre ganador. Aquí estoy, te digo honor. Yo tengo campeón. Yo soy Robin, dulce y fiel, y vivo enamorada de él. La cuenta atrás ya comenzó, llegaremos sí o no, y vuelta al mundo va a empezar. Son 80 días, son 80 nada más, para dar la vuelta al mundo. Londres, suéltame en Hong Kong, Bombay, Hawaii, Tijuana y Singapur. Son 80 días, son 80 nada más, embarco en elefante en tren. Ven, ven, con nosotros ven, lo pasaremos bien. Ven con nosotros ven, lo pasaremos bien. Bos días, señoras, señores. Chámome Jim Passepartout, que na súa lingua significa algo así como que teño certa facilidade para sair de calquera problema. Un alcume que gañei ao longo da miña vida honesta e ocupada por os meus diferentes traballos, artista encuestre, funambulista, cantante e ata sarxento de bombeiros en París. Coa intención de levar unha vida máis estable, cheguei a Londres hai 5 anos. E este é o currículo que lle presentei ao meu, ata agora, último patrón, o señor Phileas Fogg, o home máis exacto e
e sedentario do Reino Unido, que me ofreceu xusto o que necesitaba, rutinas e horarios establecidos. O comezo da nosa relación foi toda unha aventura, pero imos polo comezo da nosa historia. 55.000 libras! En efecto, señor Sullivan, xamais se producira un roubo igual no Banco de Inglaterra, pero confío no que para o autor desta falcatruada. Enviou os mellores instructores aos principais portos de Nova York a Suez, Le Havre, Brindisi, Liverpool... Sabes acaso a identidade do aspecto do ladrón? Non é un ladrón. Como pode non ser ladrón quen rouba 55.000 libras? The Morning Chronicle asegura que parece un cabaleiro. É certo, señores. Desíxolles hoy que vai a necesitar contra un ladrón tan hábil. Non te preocupes, non te país onde refuxiarse. Pero a terra é moi grande. O era. Tócache correr. Como diminuiu o tamaño da terra. Podería dicirlo así, señor Sullivan, xa que agora podes viaxar 10 veces máis rápido que hai 10 anos. De feito, segundo a estimación do Morning Chronicle, poderíase facer en 3 meses. Exactamente en 80 días. Pero todo iso é pura teoría. Na práctica... Na práctica tamén. E se hai imprevistos, Os imprevistos non existen. apostaría 4.000 libras por velo facer. O que? Dar a volta ao mundo en 80 días? Sí, é unha locura. De acordo. Aposto 20.000 libras. Señor Fogg, este período calculouse co tempo mínimo posible. O mínimo de tempo posible? Pareceme ben. Somos a aposta. Moi ben, aínda que eso sexa por ver a tua cara explicándonos os imprevistos que lle impediron cumprir a posta, Pois se lles parece ben, marcharei agora. Que hora é? As 8:45. Pois, xa que 2 de outubro debería estar de novo en Londres, nesta mesma sala, ás 8:45 horas do 21 de decembro. Correcto. Aquí deixo en depósito o meu cheque de 20.000 libras. E agora, se me desculpan, teño unha maleta que facer. Bo día. Saímos de Londres. Atravesamos Europa sen ningún imprevisto. E ao chegar a Suez, desembarcamos para poder selar o pasaporte do señor Fogg e así certificaron noso paso diante dos membros do Reform Club. É vostede di, señor Fix. Que iste, señor, que cree que o atracador do Banco de Inglaterra vira selar o seu pasaporte? Así é. Pretendía mandar o seu criado para selalo, pero puiden convencelo de que era necesario de que o propio señor Fogg quen o fixera. E como sabía que era seu criado? Perdeuse no porto e preguntoume onde estaba o consulado. Puiden ver os dados do pasaporte e coincidían cos que temos sobre o ladrón. Só necesitarei velo para confirmar que a descripción física coincide e poderei detelo cunha simple orde de detención. Espero que non se los he visado, claro. Se está en orden, non vexo por que non. Pero, señor cónsul, ten que manter a Fogg aquí o tempo suficiente para que chegue a orde do resto de Londres, ou senón fuxirá a Bombay. Ese é asunto seu, señor Fix. Non podo... Bo día. Sería tan amable selar o meu pasaporte? Aquí vai, e boa viaxe.
Moitas grazas, moi amable. Ven facer as compras que che pedín. Esperarei no banco. En que se dirixían a Bombal. Efectivamente, pero primeiro teño que comprar algo de roupa. Saímos de Londres moi rápido, sen apenas equipaxe. Ah, sí? Sí, o señor Fogg pretende cumprir unha aposta. Dar a volta ao mundo en 80 días, ainda que, entre nós, debe haber algunha razón máis que a iso. Bueno, marcho, que teño preso. Certamente todas as sinais apuntan a ese home. Non teño tempo que perder. Mercarei un billete para Bombay e perseguirinos ata a India. E ali poderei deternos. Podería enviar un telegrama? Sí, claro. Tome nota. Mensaxe para Londres. Xefe de policía. Scotland Yard. Persigo o atracador de bancos Phillips Fogg. Envíeme unha orde de arresto a Bombay sen demora. Asignado Fix Detective. O tes? Sí. Perfecto. Eu tamén teño ladrón.
शिकारा तेरी दुनिया का लश्कारा ऐसे चमके जैसे चमके चांद के पास सितारा मेरी जान बुलाए तुझे जो रूह मनाए तुझे ओ सजन जी सोचो कुछ समझो मेरी बात को बोले चूड़िया बोले कंगना हाय मैं हो गया तेरा साजना तेरे बिन जिया नहीं लगता मैं तो मर जाऊँ ले चले जा सोनिए ले चले जा दिल ले चले जा सोनिए कितनी
Así, e non che resulta extraño? Extraño, a que se refire? Tanto interese non pude evitar notar que estaba observando o señor Fogg durante todo o camino. Se me dices tú agora, non é posible que sexa un enviado dos membros de Reconclar para comprobar que o señor Fogg cumpre a súa posta correctamente? O señor Fogg un espía? Como se atreve a desconfiar do honroso señor Fogg? Aí ven. Sinto dicirche que fui informada de que o teu parente estará fora de Hong Kong por un tempo. E agora? Non coñezco a niña máis aquí. Que podo facer? Acompañarnos a Europa. Iso sería abusar de vostede. Non hai tal abuso. A tua empresa non modifica o meu calendario de días. Passepartout Señor, vai ao Carnatic que reserva 3 camarotes. enseguida. Acompáñame ao hotel. Venga, ao final do estaracto, señor Fogg, tamén tengo que por aquí. Maldición! Ahora atención! Non chegou a tempo! Este é o último territorio inglés de viaxe. Os agarda aquí ou me verei obrigado a seguir o seu propio Londres. Se teñen o valor de volver ali. Aquí ven o criado. Necesito inventar algo para mantelo aquí. Sí, vou facelo. Mr. Passepartout, Hola, señor Fix. cando reservei os billetes, dixeronme que solucionaron o problema e que o barco no Yokohama poderá seguir esta noite, en vez de mañá. Ah, esta noite, sí. Agora Italia nova, señor Fogg. Mr. Passepartout, que tal se tomamos algo antes de que volvas con ele? Vostede dirá. Adivinhaches quen son? Pois sí. Pero vou che contar todo. Non es consciente de somos esta en show. Sí, son 20.000 libras. 20.000? Que dis? Son 55.000. También, nunca pensei que o señor Fogg poderá chegar a esa cifra. Aceptaría 500 libras para axudarme a manter en Hong Kong uns días. Como te atreves? Debo traicionalo. Eses señores do Replum Club non teñen honra. Pero ti quen crees que son? Un espía del Conclave. Está ben. Son detective da policía. A descripción do señor Fogg coincide co atracador do Banco de Inglaterra. O señor Fogg un espía? Non é posible. Necesito que me axude. Ten que quedar en Hong Kong ata que chegue a orde do arresto. Se o faz, estou disposto a compartir a miña recompensa con vostede. Nunca, ni sequera por todo o ouro do mundo. Gangnam Style. Gangnam Style.
따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 낮에는 너만큼 따사로운 그 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 오빤 강남스타일 보이지만 볼 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선어해 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해 그런 선어해 오빤 강남스타일 비는 놈, 그 위에 나는 놈 Baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈 비는 놈, 그 위에 나는 놈 Baby baby 나는 뭘 좀 아는 You know what I'm saying 오빤 강남스타일 오빤 강남스타일 Esta no me debe grabarme contigo.
Fago todo por interese da miña viaxe. Está todo no meu programa. Que raro, o Carnatic debería estar nesta marca. O Carnatic, está a Cris, fíquese aí. Desculpe, señor. Non eras ti como a min, un pasaxeiro do Rangún que chegou onte a noite. Sí, pero non teño onda de... Pensei que toparía o teu criado aquí. Sabes onde está? Eu non está con vostedes. Non o vemos dende onte. Quizás estea no Carnatic. Non marcharía sen vostedes. O Carnatic arranxou as súas averías antes do previsto. E partiu onte. O próximo barco sairá cara do Yokohama dentro de 8 días. Ben, pero hai máis barcos no porto, non? Vou falar con o capitán para que nos leve ao noso destino. Onde estou? Que hora é? O meu señor debe estar todo buscándome. Vou acalmalo. Temos un barco, saímos minutos. É genial. Señor, se quer aproveitar a oportunidade que nos conozco. Ah, por suposto, moitas grazas. Mentres facía a viaxe a Yokohama, o señor Fogg, despois de perder o Carnatic, alugou outro barco. Mentres tanto, cheguei ali sen saber o que facer. Entón, atopei un payaso que anunciaba unha gran axencia acrobática que estaba a facer a súa última función antes de facer a súa xira a América. Convencín o dono do circo para que me contratasen. Nuns días marcharía para América e así podería volver a Londres. Díxenme ao señor Fogg para que podíamos quedar aquí sós e comprobar se o señor Fix está entre nós esta boteira. Moi inteligente, pero non sei se entre tanta xente... Mira quen temos aquí! Eu! E que? Non me emborrachaches en Hong Kong para que meu señor perdera o barco. Vou matalo! Passepartout, por favor, agardo. Déjalo, señor Fogg. Déjala ya. Está ben, imos falar. A Audo podería quedar aquí comprobando que o señor Fogg sigue no seu camarote. Non o farei, se non me prometes primeiro que te comportarás. O prometo. Así sí, volveré enseguida. Vexo que non sabes a verdadeira razón da miña presenza aquí. Propoño un plan. A partir de aquí non mo detera o señor Fogg
ata chegar ao territorio inglés. Agora mesmo o noso objetivo é o mesmo, chegar a Londres. Ali poderá saber se que o señor é honesto ou non. Amigos, entón. Amigos non, aliados e con reservas, porque volvo ver algo sospeitoso e non dubides en que volveré de torcerche o pescozo. Moi ben, temos un trato. Señora, non vi un home tan teimoso como ese Fogg. Espero que teña sorte. É a locomotora, que volve por os pasaxeiros. As damas subirán ao tren. Non podemos, temos que esperar a Fogg e a Passepartout. Non é posible, señora, xa leva 3 horas de retraso. Se queren bañar outro. Mañá, será demasiado tarde. Estás segura de que non queres subir ao tren? Como te atreves? Non podo fallar o señor Fogg despois do que fixo por mí. Quizais non o coñeza ben. Coñezo desde fai aproximadamente o mesmo tempo que a ti. E se hai alguén aquí con dúas caras, ese es ti. Non permito que fale así do señor Fogg. Se estivese realmente interesado na súa aposta, estaría aquí agora. Señora! Passepartout, está ben? Sí, grazas ao señor Fogg. Hai alguna que este ben, rapazo. E o tren? Marchou, non haberá outro ata mañá. É todo culpa miña, señor. Tranquila, rapaza, non pasa nada. Preparadnos máis tempo, pero conseguiremos coller un tren ata Nova York. Creo que hai outra forma sen esperar a mañá. Non hai Ponto Forte, pin un trineo á vela. Boa idea, aproveitaremos este evento para ir á seguinte estación. En Omaha, collemos un tren ata Chicago e dali outro ata Nova York para embarcar
Allí hai un carro tirado por cabalos. Non tan rápido, é vostede o señor Phileas Fogg? Pois claro, o sabes perfectamente. Phileas Fogg, en nome da raíña, estás detido. Por todos os santos, espero non estar equivocado. O seu comportamento durante a viaxe foi dun verdadeiro cabaleiro. Non, non, non pode ser! Aposta! Señor Fogg, señor Fogg! Ti es libre, non eras ti, sinto. Está libre, señor. Detiveron ao verdadeiro ladrón. Recuperaron os cartos. Ben, supoño que fixen seu deber. Entendo perfectamente. Gracias. Eu, en cambio, daría un bo golpe. Perfecto, rapada. Vai ver un negocio para a estación. O tempo as cosas, non? It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night. You won't remember. I'll be the one. You won't It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night. You won't remember. I'll be the one. You won't forget. It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night. You won't remember. I'll be the one. You won't forget.
Apenas un minuto, señor Zulia. Nos sitios poderemos compartir estas 20.000 libras. Teño que dicirlle que pensei que o señor Fo o conseguiría. Eu, porén, estaba segura de que, aínda que posible facer esta viaxe, o señor Fo non podería facelar só 80 días. E como estaba tan segura? Ben, polos imprevistos, sempre tens que ter en conta o imprevisto. 10 segundos, 9, 8... 7, 6, 5, 4, 3, 2... Non sabía, señor Fo. Felicito, hasta que me fixeches perder 4.000 libras. Gracias, algo que lle anda, señor suyo. Pero, como puido haber? Xa che dixen que se podía facer. Ai, que alegría, señor. Oh, disculpe, señor Fo, podemos no momento. Tranquila, rapaza, non pasa nada. Pastor, díxome que quería falar con él. É certo, señora. Quería pedirle perdón por traer aquí a Inglaterra. Cando invitei a marchar da India, era para pasarlle parte da miña fortuna a súa disposición. Pero agora estou orgulloso. Non sei que pedir está oficialmente por mí. Pero, que vai facer? Desen uns sus familias que se podan axudar? Ningún nin outro. Ademais, non necesito moito. Señor Fo, gustaríame pedirle un último favor. Que está na miña man? Gustaríalle ter un amigo, un familiar, un corazón donde compartir as súas penas. Gustaríalle casar comigo. Soy Willy Fogg, apostador, ese fuego poderoso, aprender el señor, jugador de casi siempre.